Buenos días. Mesa de contratación para o servicio de valoración de bens e dereitos relativos aos procedementos seguidos polos servizos de patrimonio, xestión tributaria, recaudación e inspección da Deputación Provincial de Lugo, expediente 2022, con 02, número 32. Número de empresas presentadas 7 e admitidas 7. Procedemos á apertura pública de ofertas. Todas as empresas se presentan a 2 lotes, que son os que licitamos. Vale, empezamos. Hacer gestión sectorial SL, lote 1. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de baixa sobre os prezos unitarios indicados no prego de prescripcións técnicas dun 20,5%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais. Comprométese a realizar das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato 6 taxacións. A efectos de desempate, 1-0. Eurovaloraciones S.A. Perdón. Sí, dime. A oferta é por 2 lotes ou... Este para uno, para el primer lote. Estamos en el lote 1, estamos abriendo el lote 1. Ah, vale, abrimos Sí. lote a lote. ¿El lote 1 cuál es? ¿El? Es el... Patrimonio. te digo, Patrimonio. el de... Ah, ok. Es que las separaron, Pepe, no las juntaron en el mismo modelo. Sí. Valoración de bens e dereitos dos servicios de patrimonio, estamos, sí. Ok. Eurovaloraciones S.A. Lote 1. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de baixa sobre os prezos unitarios indicados no prego de prescripcións técnicas dun 49%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais e comprométese a realizar das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. A efectos de desempate, 102-3. Después dar... Vale. Sí, dime. Arriba, no vi los otros dos criterios. Sí. 6, 9 y 5. Vale. Estás en lote 1 en todas, ¿verdad? Es el sobre del lote 1. Los separé. Vale. Están separados. Global Valuation SAU. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo de ofertando unha porcentaxe de baixa do 25%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 10 días naturais. Comprométese a realizar das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato 6 taxacións. A efectos de desempate, 243, 2. MB Agencia Técnica de Peritaciones SL. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de 36%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais e comprométese a realización das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. Efectos de desempate, 5-0. Noroeste Soluciones Constructivas SL. Sobre correcto.
Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de baixa de 15,5%. Ofertan a reducción do prazo de entrega de 5 días naturais e comprométese a realización das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. Efecto de desempate 0,0. Taxo valoración SL. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe baixa do 51%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais e comprométese a realización das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. A efectos de desempate 14,0. Perdón, repites esta, por favor, Sí. que me perdí. Porcentaxe baixa 51%. Prazo de entrega 5 días naturais e taxacións 6. E efectos de desempate 14,0. Estábamos en taxo. Valoración Mediterráneo S.A. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de baixa do 47,50%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais e comprométese a realización das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. A efectos de desempate 53,2. Pasamos ahora al lote 2, Lote 2, sí. que es servicio de gestión tributaria, recaudación e inspección. Sí. Paul, ¿te importa cerrar la puerta esta, por favor? Gracias. Gracias. Vale. Ceres Gestión Sectorial SL. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de baixa do 20,5%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais e comprométese a realización das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. Efectos de desempate 1,0. Eurovaloraciones S.A. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de baixa do 49%. Oferta unha reducción do prazo de entrega do 5 días naturais e comprométese a realizar das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. A efectos de desempate 102,3. Global Valuation S.A.U.
comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de baixa do 40%, oferta unha reducción do prazo de entrega de 10 días naturais e comprométese a realización das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. Efecto de desempate do 243, 2. MB Agencia Técnica de Peritaciones SL. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe baixa de 36%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais. Comprométese a realizar das seguintes taxacións en custo para anualidade de contrato de 6 taxacións. Efectos de desempate 5-0. Noroeste Soluciones Constructivas SL. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe baixa de 15,5%. Oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais e comprométese a realización das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. Efectos de desempate 0-0. Taxo valoración SL. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe baixa de 51%, oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais, comprométese a realización das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. Efectos de desempate 14-0. Valoraciones Mediterráneo S.A. Sobre correcto. Comprométese a realizar o servizo ofertando unha porcentaxe de baixa do 47,50%, oferta unha reducción do prazo de entrega de 5 días naturais e comprométese a realizar das seguintes taxacións en custo por anualidade de contrato de 6 taxacións. A efectos de desempate 53, 2. Pues finalizado a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.